controlador de dominio. Dentro da aplicación de administrador do servidor imos agregar unha nova función para este servidor. Neste caso seleccionaremos a opción de servicios de dominio de Active Directory. Continuamos o asistente. Unha vez rematado o asistente de instalación do Active Directory, xa se nos indica nesta ventana que para que este equipo sexa un controlador de dominio funcional debemos executar o asistente para a instalación dos servicios de dominio de Active Directory co comando de cpromo.exe. Desde aquí xa temos un enlace para iniciar ese asistente. Activaremos o modo avanzado para ver todas as pantallas de configuración do controlador de dominio, aínda que non vamos a cambiar os seus datos e deixaremos os valores por defecto. Comezamos o asistente e vemos unha nota de compatibilidade cos distintas versións de Windows Server. Continuamos. Agora podemos seleccionar que tipo de dominio vamos a utilizar. Seleccionaremos un dominio novo nun bosque novo, xa que un bosque non é máis que un conxunto de dominios e só se utilizarán en casos de que teñamos unha empresa con múltiples dominios, casos de grandes empresas con moitos usuarios. O máis habitual para unha pequena ou mediana empresa será crear un único dominio nun único bosque. Continuamos o asistente e agora temos que poñer o nome do dominio. Este nome do dominio debe ser un nome de DNS, é dicir, polo menos debe levar un punto. O habitual, por exemplo, pode ser poñer o nome da nosa empresa e punto seguido de .com, .es, .ga. Por exemplo, podremos poñer empresa.ga. Continuamos o asistente. E agora se nos indica que asignemos un nome de NetBIOS para dominio, que será o que utilicen os equipos Windows cando non usen o nome de DNS. Por defecto será o mesmo nome que puxemos no apartado anterior para dominio, pero quitando o sufixo de DNS, é dicir, en lugar de empresa.ga se queda en empresa. Deixamos ese mesmo valor e continuamos o asistente. Agora podemos seleccionar o nivel funcional do noso dominio, que pode ser de Windows 2000, Windows Server 2003 ou Windows Server 2008. Seleccionaremos Windows Server 2008 sempre que non teñamos outros controladores de dominio no noso dominio que sexan Windows 2003 Server ou Windows 2000 Server, porque senón xa non funcionarían con este dominio. Sin embargo, o nivel funcional de Windows Server 2008 nos ofrece máis funcións que o Windows Server 2003, que ofrece máis funcións que o Windows Server 2008. Continuamos o asistente. E agora nos solicita seleccionar opcións adicionais para este controlador de dominio. Deberemos instalar o servidor de DNS neste servidor, porque todo dominio en Windows necesita un servidor de DNS que almacenará os nomes dos equipos que están no dominio. Continuamos o asistente. E este aviso nos indica que no noso equipo ten algunhas direccións IP tomadas de forma automática, é dicir, asignadas por DHCP, o cal non é recomendable. Neste caso, sin embargo, estas direccións IP son as direccións IP versión 6 que teñen os interfaces de rede do equipo que non utilizamos todavía, polo que non hai ningún problema polo que se asignen automáticamente. Por tanto, diremos que sí, seguirá usando as direccións IP asignadas dinámicamente.
e continuamos o asistente. Ben, atopamos un error de DNS debido a que o dominio que puxemos para o noso controlador de dominio empresa.a non existe realmente nun servidor de DNS. Continuamos o asistente e agora podemos indicar onde queremos que o servidor almacene todos os datos relativos ao dominio, os usuarios, os grupos e os equipos que van a estar no dominio. En caso de que tivésemos un servidor con moitos usuarios e un volume grande de usuarios, grupos e equipos no dominio, sería recomendable que estas carpetas estivesen en distintas unidades de rede para mellorar o rendemento do servidor, pero no noso caso deixaremos os valores por defecto e están todas estas carpetas na mesma unidade. Agora imos a indicar unha contraseña para o administrador do dominio. E finalizamos o asistente xa con todos os datos introducidos. Agora mesmo empeza a instalación do controlador do dominio e unha vez rematada esta instalación deberemos reiniciar o servidor.